O 24 de maio de 2013 celebrouse en Sarria a 7ª Olimpíada Tecnolóxica, co nome A Revolta dos Seurros. Despois de xuntarse os grupos, tiñen que facer un percorrido por 6 puntos da vila. O primeiro punto estaba situado no Colexio La Merced, onde os grupos de segundo de ESO tiveron que resolver exercicios de mecanismos. Os grupos de terceiro de ESO fixeron tarefas de informática, mentras que os de cuarto de ESO ensaiaron a técnica de fotogrametría, que consiste en realizar varias fotos dun obxecto para posteriormente representala en 3 dimensións. Bueno, a experiencia na primeira proba está sendo dura, por unha cuestión de voltios que non aluman as bombillas, pero bueno. O segundo punto foi o Centro de Artesanía. 36,000 kilometers, whose vertical position never changes, are called A. GEO satellites, GEO satellites, for geostationary use. B. LEO satellites, for military use. C. MEO satellites, for GPS use. Or D. HEO satellites, satellites that follow an eccentric Un orbit. auxiliar de conversa realizou preguntas en inglés sobre o ámbito das comunicacións aos grupos de terceiro da ESO. Os grupos de cuarto tiveron que enfrontarse a unha instalación eléctrica e os de segundo da ESO a programas de ofimática. The number of satellites required for a GPS to locate the exact position of an object is A. 3 satellites, B. 4 satellites, C. 5 satellites, or D. 6 satellites. Muy mal. A ver, esto nosotros no nos lo han enseñado. Nosotros utilizamos unas cajitas que son mucho más incordiosas, pero no son así. O sea, esto me parece indignante. Muy mal, Xavi, muy mal. Te lo voy a tener en cuenta. Bueno, somos do mesmo grupo, pero... Bueno, é igual. Como vai a prova? Bueno, vai ben. De momento temos 2 10 e fomos a 2 provas e agora vamos comer bocadillo. Maravilloso, ademais cadrounos un día estupendo, o entorno non pode ser mellor, unha paisaxe moi bonita, os lugares de ubicación, as ubicacións das probas tamén están xenial, moi ben, todo está desenvolvéndose moi ben. O terceiro punto situouse na Casa do Concello de Sarria. Os grupos de cuarto da ESO programaron un robot para realizar distintos movimentos. Os grupos de segundo de ESO e de terceiro enfrontáronse a problemas de electricidade. O cuarto punto situouse a carón da Igrexa de Santa María. Os grupos de cuarto da ESO tiveron que resolver problemas relacionados ca electrónica analóxica. Os grupos de terceiro clasificaron materiais plásticos e de construción. E os de segunda da ESO, preguntas relacionadas con estructuras. Aquí vemos un grupo de curiosas peregrinas que se achegan a investigar que é toda esta montaxe. Buenas, Martín, que tal? A ver, vamos a facer poucas entrevistas. A ver, que tú xa estás acostumbrado. Que che está parecendo a Olimpiada? Va, bon exercicio. Bon exercicio para que? Para memoria? Sí. A ver, tú como te chamas? Que che está parecendo a Olimpiada?
Parece interesante? Moi ben, moi ben, moi ben. Están traballando aquí como negros. Bueno, traballando, estamos intentando. Ola, mira, podes facer unhas poucas preguntas? A ver, que che está a parecer esta Olimpiada? Pois ben, a ver, interesante, como a sempre, creo que o estades pasando ben, temos un día moi bo, nada, estamos disfrutando, como a sempre, a sétima e todas nos están gustando. Todas un pouco diferentes, pero o bo ánimo en todas igual. O quinto punto situouse no atrio da Igrexa do Salvador. Aquí os grupos de segundo de ESO resolveron preguntas estilo pasapalabra sobre materiais. Elasticidade. Da igual, tú piensas. Elemento químico que se emprega no galvanizado para recubrir o aceiro. Os grupos de terceiro identificaron distintas partes dun ordenador e os de cuarto deseñaron e construíron circuitos neumáticos. Estou aquí calificando o grupo Válvula, bueno, xa fixeron moi rápida a primeira pregunta, bueno, teñen uns problemiñas aí ca neumática, salelles aire por donde non debe. E as chicas do ordenador estaban primeiramente moi apuradas a proba de facer os circuitos, pois tiñan a ben, pero ahora están aí cunha pequena dúbida, pero bueno. O último punto, onde se dirixe este entusiasta grupo de segundo de ESO, situouse no campo da feira. Aquí, os grupos de segundo lidiaron con problemas de debuxo, escalas e vistas. Os de cuarto de ESO traballaron coa electrónica digital, mentras que os de terceiro resolveron problemas de electricidade. Moi ben, entre outras cousas porque fomos puntuais. Ás 11:30 estaba previsto arrincar, ás 11:20 e pico xa estaban saindo os pequenos do campo da feira. Por lo tanto, iso quere dicir, eso denota que a organización é a perfección, ao milímetro. Estamos aquí a día 24 de maio de 2013 na sétima Olimpiada Tecnolóxica. A ver tú, o repeinado. Ligaches moito? No, no. Como que no? Pregúntalle este que está ao meu lado. Fai un bon día, que si? Sí. Mellor que non chova. Que, ti ligaches algo, como o teu compañeiro Pablo ou non? Ligou máis el. Ligou máis el? Que mentiroso é, se dixo que ligaras tú máis. Tú grava igual. Estamos aquí mirando unhas intrusas escapando. Vamos detrás dela a ver se os damos entrevistado. Unas palabritas, por favor, venga. Hola, no, algo más, espera, vamos. Vamos, es unha pequeña entrevista, vamos. Aquí na mesa dos profesores, a ver se quere falar algún deles. Mire, poderíanos dedicar unhas palabras. Que lle está a parecer esta Olimpiada? É a primeira vez que participo na Olimpiada e a verdade é que estou sorprendidísimo da organización, de todo o ben que está organizado, tanto o concurso como a merenda que estamos facendo aquí no campo. Bos días, que lle está a parecer esta Olimpiada? Moi rica. Que? A Olimpiada dices? A Olimpiada, non a tortilla. É que eu non son daqui, de que me falas? Eu veño por aquí, ven unhas mesas cheas de comida e digo, pois vou entrar. Son unhas preguntas simples. A que estamos facendo por todas as mesas? Ligaches moito hoxe? Non. A ver, tú desto sabes, ligou moito? Dúas. Pregúntalle a Tania. A ver, que che está a parecer esta Olimpiada? Estou moi ben todo. Está a comida boa? Está, non ten dúda. Que tal, ligaches moito hoxe? Home, todo o que pude. É que xa pinchaches por aí adiante? Non se deixa. Non se deixa. É usted a novia deste personaje? Como que marche? Non é? A ver, Per que eu non falo? É tua novia, de en serio? A ver, dalle un besiño aquí diante noso. Home. A ver.
Encantado, Hasta outra. Que che está a parecer esta Olimpiada? Como sempre. Como sempre. Genial. Está boa a comida? A comida é boa, non? No, sí, xa se ve, a mesa está quedando vacía, así que a comida debe estar boa. Hola, buenas tardes, carretero. Pode dar usted media volta? A ver, que che está a parecer esta Olimpiada? Unha cousa moi boa, pero as probas non, non. Como todos os anos, ou? Sí, va, pero máis difíciles. Este ano ligaches algo máis cos outros? Non, non se liga. Non se liga nada? En Ginebra ben que ligaches, Aquí non é Ginebra. Bueno, están aquí noutra mesa, polas camisetas deben ser de segundo. Sodes de segundo vostedes? Sí. Sí. E de que instituto sodes? Cepil Castro Verde. Estos pequenos son de Castro Verde. Está a pasar ben a Olimpiada? Sí. E a comida está boa? Bueno. As probas moi fáciles, moi difíciles, a irmos ben, mal? Bueno. Bueno, eso que é? As pruebas regular. Regular? Encontraches algún chico guapo por aquí, ou? No. No. Bueno, que putada, De que instituto sodes? De Castro Verde. De Castro Verde. Está a parecer interesante a Olimpiada? Sí. Sí, moi interesante ou pouco? Moi. As probas moi difíciles ou moi fáciles? Difíciles. Difíciles. Encontraches algún chico guapo por Sarri, ou? No. No, que pena, se houbera algún... Non giras alrededor do árbol que me vou enredar. As probas moi difíciles para ti ou foron fáciles? Depende. Hai algunhas. Algunhas máis fáciles que outras, ou? Non vuelvo máis! Non volves máis. A pregunta máis difícil que lle estou facendo a todo o mundo. Ligaches moito hoxe? No. Como que non? Se te estás poñendo colorada. A ver, dinos a verdade. Non me poño colorada. Hai aquí algún enfrente que che mole? Ningún. O do lado ainda está bon. Cual? Cal deles? Tu vos normal. Sí. E que ahora xa te pillamos, xa sabemos o teu nome. Lorena non sei que máis, de Castro Verde tamén mo dixeron. Que che está a parecer a Olimpiada? Pois moi ben, interesante. As probas foron moi difíciles? Algunhas. E ligaches moito hoxe? No. Que putada, é que viñas aquí sí, como todos. No, eu viña a disfrutar das pruebas. Bueno, que facíamos todos. Solo che vou facer unha pequena pregunta a maiores. Conoces a un tal Brais de Castro? Sí. Temos-te controladas. Sabe ben, probáchelo. No, non me lié con él, no. Ah, vale, encantado. Se o estabas deseando, por que non queres falar? A ver, dinos o teu nome. Iago Fernández López. Como eu, encantado, tío, tamén son Iago. Encantado, de toda a vida. De onde eres? Aquí de Sagüe. De Sarria? Sí. Sí, que che está a parecer a Olimpiada? Está moi ben, está moi entretenida. Sí. É o teu primeiro ano ou xa participaras... Ai, non, xa eres de segundo, bueno, tranquilo, perdón. As probas están a parecer moi difíciles, ou? Bueno, está medianamente fáciles. E a túa media nos estudos, cal é? Sin comentarios. Iago Domínguez, de Sarria tamén. Sí, a Olimpiada moi difícil ou non? No. Ben, é a túa... É un pollón. A túa media de 10, ou? Sí. Sí. Tú di a verdad que esta profesora non o vai ver. Tú aquí, non me escapes. No, que non. Copias ou non? Estabas metendo fichas, di a verdade, Sí. Moitas. Carela papar, ou? Home. E valo conseguir. A ver se hai suerte. A ver se hai suerte. Ti que dices desta? A ver, arrímate pa ali. Ti que dices desto? Eu nada. Non o queres papar? Mira que cariño de guapiño que ten, mira que bonito. Que bonito. Dalle un besito aí, Bueno, seguide disfrutando da tarde. Ai. Quen é? Tú, Paz. Paz que máis? Padilla ou non? Pereira, Paz Pereira. A ver. Ai, que che está a parecer a Olimpiada? Penes. A ver, Martina, Sarita, Martinocha, como queres que te chamemos? Martina Klein. Martina Klein, non digas ala. Que che está a parecer a Olimpiada? Aburrida. Aburrida, porque non encontras a quen papar por aquí. ¡Hala! Bien, as probas moi difíciles pareceronche? No. Ti que eres? A túa nota media que é de 10, ou? Sí. Foi moi difícil organizar a Olimpiada? Cada ano menos. Cantos van xa? 7, non? Este é a sétima, sí. Estamos aquí no Teatro dos Soños, vamos aquí a entrevistar a este chaval. Tú, Sí, vale, a ver, baixa pa aquí abaixo, millor. Baixa pa aquí, millor. A ver, que ti de onde eres? De Cervantes. Cervantes. Viaxe moi longo ou moi curto? Le llega. Que che está a parecer a Olimpiada? Mola bastante. As probas son moi difíciles ou moi fáciles? Chupadas. Hostia, a túa media logo canto é?
Baja. Pruebas están chupadas. Lo hacen todos ellos y a mí me dejan en paz. Chupadas. Este é un instituto, copias a Dios pola cara que tes. No, yo no. Tranquilo. Vamos facer aquí un desempate nos cursos de segundo. Engranaxes, Son 6 preguntas, unha de cada tema. E tes que escoller pregunta A ou pregunta B. Preguntas de electricidade. Como se conectan as bombillas en casa? Unha resposta. A ver, paralelo. Correcto. Están liberando resposta. Segundo grado, correcto. ¿Qué tipo de plantas son los aguacates? Pregunta complicada, pregunta complicada. Está bien, Primer grado, correcto. El marcador, señorita. 2-1. Alternativa de software libre para Word. ¿Cómo se llama el programa? Linux. Incorrecto. Pues era Writer. Martino Chafaro. Alternativa. ¿Cuál alternativa de software libre o paquete automático de Microsoft? O paquete entero. OpenOffice, correcto. Madre mía, cambiaste con hierro, Albas. ¿De qué materiales está formada aleaje bronce? O bronce, formas y por... Correcto. Este grupo, madre mía, oye que salta un can. Oye que salta un can. ¿Qué relaciones? Sigue deliberando, faltan 5 segundos, 4, 3, 2, 1. Sí, e aceito. Incorrecto. A qué esfuerzo está sometida a caldea dos productos que están aí por aí? As caldeas. Que tipo de esfuerzo? Tracción. Tigre, Mario. Correcto. Empate 3. Estamos aquí, claro. Si me responden qué tipo de esfuerzo están sometidos os pés das mesas. Correcto. Señorita, última pregunta definitiva. A menos que volváis a empatar, que 3 tiro una moneda o aire y que se saque de... Prueba de dibujo. ¿Cómo se llama en diético a vista de frente? Alzado, correcto. 5 puntos de nuevo. Bueno, esta pregunta era ¿cómo es el vista superior? ¿Cómo se llama el vista superior? Planta, correcto. Pues por 5 puntos a 4, gana el grupo 6. Yago, una entrevista, Yago.
Con los ausentes de Taboada y Cabanas. Bueno, ahora imos os gañadores. De segundo non ten moito misterio porque vamos a resolver aquí. Grupo Valkyria. Que sumen todos, por favor. Por terceiro a eso, os gañadores son o equipo Polímetro. O grupo Gráfica. E vamos ver a actuación de Peter Pan. Di que caíche nunha pota licor café? Xa vou, Sí, gasto, sí. Mira que ben o pasan, Son licenciados, non? Imos complicar un poquinho máis. Imos facer algo chungo, que te cagas. Así, público. Sonríe, dentes. ¡Que nos fuerte aplauso para Moncha! Moncha, a boca ten que estar repleta de auga porque o chorro ten que ser prolongado. Ven pa aquí, non veas que me ajomites aquí, ven. Veña, no. Respira. Veña, que non escoito. Apunta pa ali e o número da fonte! Sube. Anarquista. Sube. Gaza, sube. Entra, aprende. Sienta. Bola era. Ven. Túmbate. Muy bien. Gaza, ven. Ráscate. Ráscate máis. Mira, Jaimito, dereitiña ao despacho de Nova Galicia Banco. É unha flecha preferente. Ala, coño. ¡Música! Que tengo que estar a todo, Quieta. No te muevas, que peor. Quieta. ¡Ay!
mira, te voy a pasar de rubia a morena en 2 segundos. Hola, boca. Vale, quieta. Me tiras afaches. Bueno, no, no son afaches. Vale, quieta. No. Sí, non te movas, cuidado que pode sair algo polo burato. Quieta. Abre os ollos, muller, mira, que mola máis. No. Veña. En primeiro lugar, felicitarte pola gran actuación. Queríamos preguntarche que che pareceu. E como é que empezaches con isto dos payasadas? Jesús, pois... Bueno, cando me preguntan... Cando me fan esta pregunta, que é unha pregunta moi recurrente, pois eu sempre digo que por alá polos 6 anos, cando tiña 6 anos, pois eu creo que xa un pouco na clase era un pouco charlatán, o se levantaba do sitio, que castigaban, que facía as bromas a profe, xa era como que ai que payasiño, non? Entón eu creo que foi un pouco a partir dai dos 6 anos. Despois xa máis a nivel, eso foi máis así a dimensión persoal do payaso, máis ben foi que teño perdidas. Despois máis na dimensión profesional, digamos, pois foi xa cara no instituto, facía teatro, aprendín a facer malabares porque, bueno, gustábame. Despois descubrín comecei facendo así cumpleanos, comunións, celebracións infantís. Despois descubrín o Festiclown, que era o Festival Internacional de Clown de Galicia. E ali había cursos de formación onde coñecín grandes mestres como payasos, que eran Django Edwards, Leo Bassi, Johnny Melville, bueno, entre outros e outras. E ali, bueno, empecé a miña formación como payaso e despois a base de facer, eu son esencialmente payaso de rúa e a rúa apréndese pois facendo rúa, facendo rúa. Podería contarnos algo da súa labor cos nenos de Palestina? Sí, este proxecto é un proxecto que leva que digamos organiza, estamos aínda tamén levando este proxecto cara adiante, como dixen antes, o colectivo Payasas e Payasos en Rebeldía. Fai anos, Payasos en Rebeldía iniciou un proxecto en Chiapas, nas comunidades indígenas zapatistas en México. Despois tamén fai pouco o que o voceiro de Payasos en Rebeldía, Iván Prado, fixo tamén unha viaxe con outros compañeiros ao FISÁHARA, o Festival de Cine Saharaui, para apoiar tamén a causa saharaui. E no 2011 pois fixemos o primeiro Festiclown Palestina en Cisjordania, nas cidades de Xerusalén, Nablus e Ramala. Foron máis de 40 artistas, incluídos, bueno, pois artistas así moi renombrados como Leo Bassi ou Patch Adams. Fixemos espectáculos, bueno, pois na rúa, en centros sociais, nas escolas de circo, en hospitais. Bueno, a verdade é que foi moi interesante, non? Unha xente que vive un estrés diario e un sometemento por parte do exército israelí, como nos recibía pois dándonos o mellor sin ter prácticamente nada. Bueno, foi unha experiencia moi boa, era moi como dicir, moi contradictorio, ou había un grande contraste entre ver pois soldados na rúa, nos checkpoints, ou ter que cruzar duns lugares a outros, non? Pois están todas
as vías de acceso a cidades palestinas ocupadas polo exército, entón tes que pasar por checkpoints e controis de soldados e mulleres soldado tamén, porque no Estado de Israel están obligados a cumprir 3 anos de servicio militar homes e mulleres, e durante 10 anos, un mes ao ano, tamén están obrigados a cumplir, o sea, é unha sociedade totalmente militarizada, son todos exmilitares, e ver rapaces e rapazas de 18, 19 anos armados ata os dentes, e nese contraste desta situación, ir a facer o payaso ali, non? Para nenas e para nenos, e tamén para nenas e nenos de máis dun metro, de 0 anos a cadea perpetua, como digo eu. Moi ben, agora estamos traballando para voltar esta vez a Franxa de Gaza no ano 2014. Na Franxa de Gaza en concreto están pasando bastante peor, bueno, está bastante peor a situación, e máis difícil tamén artellar ali un proxecto como este, pero bueno, estamos aí, niso. Pois nada, Peter Punk desde o Chanzo para Toupa Films, Toupa TV, aquí con este día soleado.